Ben, imos facer o noso pequeno experimento. Entón, primeiramente, as 3 candeas as introducimos no cristalizador xunto con un pouco de auga que está coloreada con azul de metileno. De acordo? Antes de encender nada, imos comprobar que o que pasa co nivel da auga cando lle poñemos a campana do vaso de precipitados. Reparden no que pasa no nivel da auga. Está? Moi ben. Xa queda registrado entón que hai unha diferencia e hai un cambio no nivel da auga dentro e fora. Está? A continuación, retiramos, encendemos as candeas e repetimos a acción que fixemos antes. Aparentemente é o mesmo, pero vai pasar algo. Vese moi ben o que está a pasar. E rematou. De acordo? Agora, se retiramos, vemos que todo volve á súa posición orixinal.